O tratamento dos medios foi bastante reguleiro, por unha banda porque buscaron moito o morbo, sacar vídeos de como foi, contar detalles completamente innecesarios para conseguir clics, porque funciona así. E despois, casi non houve cobertura das mobilizacións, as do luns aínda bastante, pero as deste fin de semana prácticamente non se anunciaron en ningún dos medios. Os medios de comunicación en xeral son en todos os temas que podería eu pensar do transfeminismo e de clase obreira, creo que non están con nós, están moi mercantilizados, comprados xa polo sistema, son xornalismos sistémicos e que nos representan realidades moi afastadas de nós, totalmente terxiversadas, de maneira ás veces moi hostil. Depende de onde veña todo. Hai periódicos que, obviamente, aportan un bo contido e outros nos que xa se di directamente que ese asasinato non foi homófobo. Entonces, hai dúas caras da moneda moi diferenciadas, unha pode nos dar máis visibilidade e outra todo o contrario. A outra incluso fai que a víctima sexa culpable, e iso nunca pode permitirse. Sempre fan as mesmas, sempre son os mesmos programas, os mesmos que dubidan do machismo, dubidan da LGTBQ-fobia, fan sangue dunha muller maltratada ou fan sangue da amiga de Samuel. A min o que me sorprende é que sigan tendo audiencia.